Adiante, pasen. Que tal, doctor? Boas tardes. Hola, Fran. Tes un minutiño para facerche unha consulta rápida? Pasa así, pero rapidiño que mira como teño a consulta. Vale, gracias. Como está o equipo? Alguén ten problemas? A ver, doutor, non pasa nada, non é nada grave. O que pasa que a semana que ven xa sabes o que nos xogamos, non? Entonces, quero ter a xente a tope. É verdade, é certo, a semana que ven é moi importante. Mira, vamos facer unha coisa. Apunta. Para Cortegoso e para Paco, vamos lle dar portacero. Unha o martes, outra o mércores, despois do almorzo. Fixeron as analíticas, como está a xente de defensas? Nada, de defensas perfecto. De feito, este fin de semana saliron só. Pero por si acaso, non sabes? Vale, é certo. Entón, para Adri, para Jesús, para Abel, para Iago, para Vitra e para Arón, vamos lle dar Galiforte. Tamén unha cada 24 horas. E a xente de cabeza, a xente de centro, como está? Sí, lle digo, doutor, que estamos bastante ben. Pero bueno, como nos xogamos tanto, por si acaso, non sabes? Vale, entón, para esta xente, Diego, Uzal, Samu, Carlos e Robert, vamos lle dar a Certina. Unha cada 12 horas. Cada 12 horas. Moi ben, eu creo que con isto vamos a ir ben. A xente en punta, Nesa línea eu confío. Pero bueno, por si acaso, non sabes? en ese caso, vamos lle dar para Martín, para Adri, para Brais, para Miki, para Iker, vamos lle dar Metagol. Metagol. Unha toda a semana. Pois, mallao, Mil gracias. Eu creo que con isto temos bastante ganado, Eso espero.